A campaña Apoio en Negro estenderase durante 10 días para facer visible a protesta contra as violencias machistas. Por terceiro ano consecutivo únese a campaña de sensibilización conxunta En Negro contra as violencias, a que se suman este ano 103 concellos e 3 deputacións provinciais en toda Galicia. Pensamos que a través desta campaña se lle dá máis visibilidade de Galicia en Negro, Negro contra as violencias e Apoio en Negro. É unha campaña que ten moi boa acollida. Nos parece que así a nivel local pois abarcamos a máis xente e responde moita máis xente que facendo a nivel institucional como facíamos todos os anos. O día 15 de novembro celebrarase un obradoiro para os alumnos de terceiro da ESO do IES Fontenla, a cargo de Isabel Blanco, coautora da exposición Rompe e xoga en igualdade. Entre o 19 e o 21 os obradoiros serán no IES de Poio, para os alumnos de cuarto da ESO. Técnicas do CIN falarán sobre prevención, detección e actuación ante a violencia de xénero. A campaña na que participan establecementos hostaleiros, comercios, empresas, asociacións, clubes deportivos ou centros escolares despregará cartéis e distintivos para visibilizar o problema e a protesta. Participa todo o tejido asociativo, participa toda a población, hostelería, empresarios, asociacións. Quero decir que o pobo de Poio respondeu sempre moi ben desde que empezamos a campaña, todo o mundo se implica. Chegamos o ano pasado a 200 comercios, este ano queremos seguir aumentando. Se trata deso, de que a sociedade e o conxunto pois se impliquen nestas actuacións, non só as administracións. É un tema que nos compete a todos e toda a sociedade nos temos que implicar. Dende 2003 ata outubro de 2018, o Instituto da Muller rexistrou 58 asesinatos machistas en Galicia e 966 no Estado. Este ano, dende xaneiro a novembro, son 51 as mulleres que acudiron ao Centro de Información á Muller para seren atendidas ou ben psicolóxicamente ou xurídicamente, ou as dúas, por violencia de xénero. As cifras dan conta dunha realidade dramática que require da resposta unánime por parte de toda a sociedade. Porque as mulleres, polo feito de ser mulleres, non nos teñen que asesinar. E non só as mulleres, tamén os nenos e as nenas son vítimas desa situación. Nun fogar onde unha muller sea maltratada, ese neno e esa nena tamén vai a ter problemas o día de mañá e vai a sofrir. As actividades programadas culminan o 25 de novembro cunha andaina que percorrerá 6 km entre o Bosque das Mulleres en Lourido e a Praza da Chousa en Combarro. Baixo o lema Paso a paso libres de violencias de xénero, a camiñata partirá ás 10:30 da mañá e rematará ca lectura dun manifesto ás 12 do mediodía. Pero sobre todo pois que ese día sirva para facer un chamamento en negro e que mellor maneira facela tamén que implicando pois esta actividade deportiva que vai a ser unha andaina. Por que unha andaina? Porque así permitimos que participe pois moita máis xente, dende os máis cativos ata os máis maiores, posto que vamos a dar bastante tempo para poder facela. A inscripción na andaina pode facerse ata o 22 de novembro no correo electrónico deportes.poiomovese@concellopoio.gal. O acto rematará ca actuación musical das pandereteiras de Ronsel e Armadiña, que interpretarán un tema especialmente composto para a ocasión.